podemos disfrutar. Entonces, é tamén unha invitación para vos, porque nos disfrutamos da vosa arte, disfrutamos do vosso traballo, xa sei algún día bueno, pero nos cansemos a veces cosas, claro que cosas, pero non presamos. A pena é que a veces nos non valoramos esa media hora de actuación por as horas que levades de traballo, non? Cando paso por aí que estás ensayando, que está unha banda de música, que a veces pues, paso máis tarde, son... moi orgullosos de poder contar con nós, con estes rapaces para a Unión Musical de Valladares. En primeiro lugar, quero chamar a unha persoa moi especial para min, porque, aparte de que toca o boe, e ben nos a facer unha boa man na nosa corda, é a miña prima. Así que unha nova pasareira entra na Unión Musical de Valladares.
Queres dicir unhas palabras? Bueno, pois nada, como darles parabéns a esta banda, que os 81 personas que están aquí, e temos que dicir que aumentamos o escenario hasta aquí casi en coche. O sea que parabéns a todos eles, e que viva a música e que non nos falte. Gracias por estar, gracias por medrar, e que máis, que o